Entre finais de 2024 e o primeiro trimestre de 2025, a coñecida como Estrada Vella de Marín locerá o seu novo aspecto. A Xunta de Galicia calcula que serán esas datas cando se remate o chamado eixo de mobilidade sostible na PO 546. Temos prácticamente todas as tramitacións administrativas feitas, os proxectos redactados, algunhas licitacións que se lanzan xa, antes, decía eu a Conselleira de Infraestructuras, antes de que remate o mes de marzo, e quedan 4 días, por tanto, veremos esta mesma semana licitacións e as próximas no mes que ven. Esta semana licitarase a segunda fase da remodelación da zona de Estribela e en abril será quenda do treito entre os Praceres e Mollabao. O proxecto ten un orzamento total próximo aos 10 millóns de euros. Aquí do que se trata é de unir dúas vilas, dúas poboacións, as parroquias que hai no medio, a xente que vive no medio, que estiveron sempre unidas, pero lles faltaba unha vía humanizada que non fora solo para vehículos, con non toda a seguridade viaria que ahora sí que vai ter, e, por lo tanto, creo que damos un paso moi importante. A estrada pasará a contar con sendas peonís e ciclistas e con maior seguridade viaria. Tamén remodelaránse as paradas de autobús e instalaránse 4 pasarelas de madeira, un miradoiro con zonas verdes e un aparcadoiro disuasorio con 71 prazas. Creo que é unha obra moi demandada, moi necesaria, que esperemos que se faga con toda a axilidade do mundo. Xa sabemos que en cuestións administrativas a axilidade é a que é, non? Pero queremos que vai a facilitar e a permeabilizar a relación entre Pontevedra e Marín e que vai a mellorar a vida de moitos pontevedreses e mariñenses, non? Actualmente a Xunta xa está a executar a primeira fase da remodelación da estrada ao seu paso por Estribela.